Máis de 700 escolares dos centros educativos da cidade participaron no acto de celebración do Día das Letras Galegas na Praza Maior. Durante preto de 2 horas, nenas e nenos de 9 colexios de Ourense renderonlle homenaxe ás letras e a autora homenaxeada este ano, Luisa Villalta, a través da interpretación de cancións e bailes tradicionais e modernos, lectura de poemas e manifestos que previamente prepararon nos seus centros, coa participación de 38 profesores e profesoras. Somos do Colegio San Pío X e vamos bailar. E por que vades bailar? Porque mañá é o Día das Letras Galegas. De que baile vades facer? Ana Querepán. Que se reconozca mellor o galego, que se fale, que sepa toda Galicia que día é as letras gallegas, a literatura gallega e máis cousas. E tú sabes a que se dedica este ano? Sí, a Luisa Villalta. Pola súa parte, os estudantes do CEI Pirxe de Covadonga tiveron diferentes obradoiros para coñecer a Luisa Villalta, ademais dunha degustación de produtos galegos e un concerto de As Maimiñas. Vamos ir agora a baile e a pandereta, vamos a facer un karaoke e vamos a ir a falar sobre Luisa Villalta. Por que quen é Luisa Villalta? Tú sabes nos dicir? Sí, foi unha compositora, tamén fixo poemas e tamén lle gustaba moito pois tocar o violín. E este ano que lle pasa? Que se lle dedica o Día das Letras Galegas. Moi ben, estudiastes moito a esta autora? Sí, aí te estuvemos mirando na clase, pois, algúns días. Vamos de galegas. Representando pois, Galicia, os traxes, e pois como vestían tamén as señoras dantes. E como escollestes o traxe? Como elixiche tú? Eu, pois, fixándome na miña avoa, pois, nas cousas que vestía pois, diariamente antes. E tú? Isto foi de última hora na clase que me puxeron cunhas telas sobrantes.